Na porta están a Toña, o Manuel e outros dous. Para min non mires, cousas de costura non atendo. Non veñen facer pespuntes. Traen novas da certo. Non queda máis remedio que atendelos. Que pasen e quédate con nós. Boas tardes, don Fernando. Boas. E esa Toña? Sono. E o Manuel de cima da vila, e vos os dous sodes das Abeleiras. Domingos vai a peca. Somos. Pois é de breves, que vos trae de casa? Xa sabe vostede que era algún tempo a xefe da serra visitar nosas casas. E non xera máis que desgrazas. Algo teño oído, sí. Algo. E logo non che contei todas as receitas que se lle sacan por todas partes. É o que dixen dicir. Pois non me parecía. O caso é que andamos todos preocupados. As nosas facendas van a menos. E a moitos gastos xa non lle podemos facer fronte. Eu xa sabedes que vos empresto os cartos que necesitedes. Xa, pero se o que non lo pon non nos permite sequera pensar en pedirlos. Como ti só pensas na liquidez, nos prazos de demora, en fin, os cartos como se fosen o teu Deus. É de algo de vivir. Prestar cartos é un negocio como outro calquero. Xa, pero interesa que lles pos. Pois que vayan ás serras. Xa logo vai ser tempo. E algún carto poden obter. Vós sodes bastantes homens na casa. Entre todos, podedes pagar o que debedes e máis. Don Freilán, vexo que sabe o mundo, con ollos arredondados como as moedas. Hoxe temos dificultade para emigrar a Castela. Non sei que queredes dicir. O problema é que non nos queren, que din que non hai traballo. E que seguimos nós, menos terán eles. Niso levan razón, claro. Os casteláns nunca fixeron con gusto ese labor. Dicían que non se abaixaban a segar, que ese traballo non o querían facer. Xa me perdi. Estás aquí, nas terras de Marla, no teu pago, chamo Melisa. Iso ben o sei. Quero dicir que non o entendo. Cree que lle rogamos o pouco que teñen e queren que marchemos para a nosa terra, que nunca debíamos ter saído. Pensan que o mundo está dividido en parcelas e que non as debíamos traspasar. Creen que polo feito de teren nacido ali, teñen máis dereitos que os de fora. Iso é o que lle chamo é humanidade. Seguro que van a misa como un todos os domingos. Xa me dai a cabeza de escoitar. Non rematei que como vos cristianos aman ao próximo. Iso sí, sé da súa terra, da súa cor, do seu parecer. Pero logo que queredes? Non sei que ven tanto mesturar allos con bugallos. Queríamos axuda para porlle couto a sete, acabar con ela, que xa non podendo sair da nosa terra, polo menos que non nos quiten o noso aquí diante do noso nariz. Pensarei algo. Sei que foron falar co señor para lle pedir consello e axuda para tentar algo coa serpe. E que lles dixo? Tendo cara que ten. Faríamos unha clase de máis. Peor, dixo que ia pensado. Si, ó, ese non pensa máis no prato que lle toca engolir, é a peor. Ese, ó, os únicos pensamentos que ten no xardín. Porque mesmo que é. Pois xa teñen algo como unha serpe no Freilán. Que diz todos? Pois cada hora que teñen moito, comer moito. Un moito na frase, non crees que terías de ouro? Eu sí. Pero é ser máis o señor non. Pois acabo de ter unha idea. Vou ir onde a Manuel, que é o máis asesado da parroquia, a ver que opina. E non a deixamos en ascuas. Non, pide canda a min que vos vou contando polo camiño. Veredes, se buscamos... E dis que iso resultará. Seguridade total non xa sei, pero para tomar, non debemos. O malo vai ser atopar a besta, Bestas, hai moitas. tanto no monte como na corte. Seguro que se falamos con o carvalho, a saber de alguma que vai haber. É cuestión de esperar un tempo. E dis que despois hai que encher con brea. Non. A bicha a coller un bom pacho. A perder a fama de vez. Se trae o lanzón, fixo. Pois falo por do Carvalho. Ou sexa,
Que besta morta, chea de alcatrán, deixada no medio do camiño, non é mala idea, non? Empezo a ver que teñen moito medo e a avasallar a miña vida quere. Hoxe, ao baixar do monte cara a aldea, dei cunha besta ben chea, apetitosa, papeina de contado. A fame éramos moita. Agora, só queda a sobremesa e volta a miña cova. Comeu. O caso é que lle orde. Se sabe como queremos, facemos unha festa. Calade, que ainda non sabemos o que vai pasar. Non sei o que me ocorre. Vaiseme a cabeza para os lados. Folgos non teño de seguir camiño. E necesitar unhas olas de viño. Algo se pasa, bicho. Voume sentar un rato. Seguro teño un virus. Non me chego ao aire. Ai, que non respiro. Iso. Ben, chegaste ao final. Toma! Min quédame moito. Vou deixar a partida para os meus. Vou ver os meus avós. Moito visitas aos vellos. Daránlle cartos e por iso vai. No, o que me contan son historias. O meu avó sabía unha chea delas. Hai que estar ben aburrida para ir a que che conten historias. Non te chega cos coñazos os de galego a historia do cole? Pois a min gustame que nos sempre aprendo algo. É que saberán os teus avós que non saibamos nós. Con mi amor. Está, vai para a alcaldesa. Pois mira, non me importaría. Daríalle á cultura a importancia que ten e que non lle recoñecemos. A ti se vou chamar bocadillos. E non che conta. O outro día, miña avó faloume dunha serpe que andou por estas terras. Vaya novidade. Xa sei que o sabedes, pero a min gustame escoitarlle. Tamén me contaron cousas dos seus avós, dos meus tataravós, das segas e dos que marchaban a América en busca de traballo. Ti iso falou noso de historia. Non lle veixo interés en ningún. Pode ser que non o teña, pero dixeronme que o pasaba moi mal. E son por ir na procura dun traballo que aquí non atopaba. Pois claro, íanlles quitar o traballo a eles. Non os ian con bandas de música. No, porque resulta que o traballo que ali atopaban era o que non quería ninguén. Entón, non sei por que se metían con eles. E logo non ves o que pasa aquí agora cos inmigrantes. O traballo que conseguen é moito malo. O salario moi cativo. E por riba, o único que reciben é o maltrato e as altraxes. Vexo que o que facíamos cos inmigrantes é o que facían con nosos bandeiros. E queixábanse. Queixábanse con razón. Dicía a miña avoa que o home é quen de ver a palla no ollo alleo e no seu non é capaz de ver o arbeiro. E non nos damos de conta de que como